A dereita, Hugo Mallo, templado, as mans de Juan Carlos. Eu creo que os dous equipos están fundidos. Pero ollo Villarreal B, que nunha destas... Cando Castellón fai o segundo ante as Palmas. Bo resultado para o Celta. Ollo, Montero, gol. Gol do Villarreal B. Sae Joel a protestar. Hai contra... Vaya lío. Que imaxe acabamos de ver entre Joel e Roberto Trasorras. Isto non se pode producir nun campo de fútbol entre dous compañeiros. Lamentable a situación. Aí temos a Túñez poñendo paz, falando co gardameta Joel. Imos ver o que sucedeu. Se nos ofrecen unha repetición, está amenazando ademais Joel a Trasorras, como que se ven fora. Está desesperado o gardameta do Real Cruz Celta. E a todo isto marcou o Villarreal por medio de Jefferson Montero. Aí está o pase. E o Villarreal ve que non desaproveita a oportunidade. Manolo, que ves, que dices? Bueno, pues que vou a decir. Eu penso que chega esta xogada, non sei exactamente que foi o que pasou entre Joel e Trasorras, porque eu supeño que lle estaba recriminando pois que perdeu un balón aí no medio campo. Bueno, pero hombre, non é o momento máis oportuno para recriminarlo, non? Sempre hai... Ademais queda feísimo, non? Aquí o vemos. Nunca poder facer eso cun compañeiro no campo, por moita culpa que teño. É dicir, bueno. Está me recordando un partido de unha Copa de Europa, pero ahora non me acordo que partido foi, que pasou algo moi similar. No, pero da igual, é dicir, é que isto é inadmisible. Vaya imaxe encima de perder. Vaya imaxe que está... Eu creo que Joel aí agora está se arrepentindo xa, porque eso non se pode facer nunca, esa agresividade, esa intensidade. No momento en que o árbitro asumía o final do encontro, derrota do Celta ante o Villarreal por 1-0. Imos ver ademais o que sucede tras ese incidente entre Joel e Trasorras. Aí vemos a Joel, está Cristian Bustos, está fora de si o gardameta do Real Cruz Celta. Isto está me recordando unha situación tremenda en Xixón. Aquel lío entre e Trasorras, que pasa? Ah, no, vai intercambiar a camiseta. Decíamos que aquel lío que se montara con Mostovoy, con Pachi Salinas. Recorden aquela temporada no que ao final o Celta se salvou, pero aquel lío nun partido en Xixón coa presencia a primeira temporada do ruso na Ringleira